Alba Molero. Moi boa tarde, Antón. Si aquí seguimos na rúa Penatrevinca, que está pechada do tráfico por esta fochanca que teño ao meu carón. Lembramos que este peche desta rúa pode durar ata 2 meses. Esta situación, inevitablemente, está afectando aos veciños e tamén aos comerciantes. Teño aquí comigo a Sergio, que é carniceiro. Sergio, vos avisachedes con tempo de que estaba fundida a estrada, non? Sí, hola, boas tardes. Este é un problema que me avisado desde fai uns meses. Está todo o mundo avisado. Que era o que pasaba cando ías en coche por aquí? Ao pasar por aquí notabas o socavón, como un bache grande que o coche se fundía para baixo. Agora mesmo tiveron que facer esta fochanca para reparar esta situación. Como vos está afectando? Pois a nós personalmente o tema da carnicería está nos afectando no tema do reparto, a tenreira non nos pode vir para descargala, o tema dos clientes que non poden aparcar porque os seus pedidos, está nos afectando bastante, xa se está notando cos días que van. Estás notando unha menor afluencia de xente na carnicería? Sí, a verdade que sí, porque neste é un barrio de todo xente maior, que a xente que intenta aparcar cerca, estes días non pode ir. Ademais, temos que dicir que hai 2 colexios cerca. Nas entradas e nas saídas dos nenos hai máis colapso de coches nesta zona, non? Sí, obviamente, isto ahora apunta de a primeira hora da mañá, a hora do mediodía, pois é bastante caos. O tema dos nenos, estes días de choiva aparte, todo o mundo anda co coche. Ainda non se sabe canto vai durar a obra. Din os operarios que pode chegar ata 2 meses. No caso de que sexa así, é complicadísima a situación nos establecementos. Sí, a ver, esperar o que digan os operarios, é o que nos queda ahora. A situación é complicada, estes 2 meses vanse facer longos, para que mentir. Imos intentar sacar un poquinho de humor. No tempo que levamos aquí esperando para facer o directo, moitísima xente se chegou ata aquí, ata esta fochanca, para sacar fotos. Sí, a verdade que sí, o sea, preguntan, entran algún cliente novo, pues igual é unha cousa boa que nos debemos a conocer tamén con isto. Pois imos intentar sacar un poquinho de humor, pero é certo que aquí nesta zona hai moitísimo malestar nos comerciantes como a Sergio, pero tamén nos veciños, porque esta situación, o peche desta rúa, unha das principais deste concello, está tendo importantes consecuencias. Imos escoitar a máis veciños e máis comerciantes. Empezamos a ver unha balsa d'agua ali adiante, foi indo a máis, pois xa ves como estamos, temos que ir por un lado e por outro, pero bueno, as circunstancias son as que mandan. Sí que hay mucho menos gente y menos clientes porque la gente cuando viene a comer a un sitio y no encuentra dónde aparcar, pues va a buscar un sitio que hay sitio para aparcar, é máis fácil. Antes pues ainda había visitas ao centro de Canon, pero ahora pues moito menos. Tamén afecta aos colexios e despois os demais locales, como a carnicería e a cafetería, pois tamén moito menos tránsito. Obviamente é un caos porque dixano aquí para 2 meses, bueno, seguramente non sexa para 2 meses, sexa para moito máis. Vamos vendo algunhas das consecuencias da borrasca Josep. Agora estamos con Cristín e imos seguir falando das consecuencias do tempo. De feito, aquí no noso estudo acabamos de quedar un pouco asustados porque entendemos que foi un trono. Sí, confirmado. Estamos baixo unha treboada. Bueno, vamos pedir unha segunda opinión, a ver se foi un trono. Para iso nos fai falta un anuncio e volver o que andei. Seguimos en directo, confirmamos, foi un trono que sentimos aquí.